Hola, buenas, ¿qué tal? ¿Qué hay, Vigo? ¿Qué, pican? Van picando, sí. Estoy mirando para este río aquí que pican troitas, ¿verdad? No, No, los salmóns, porque é moi ancho. yo va, tampouco. Pero o que pica aquí, ó, xurelos, fanecas, se cae aquí. Ah, no, nada de eso. E logo, que colle usted, que pica? Ahí va, ahí. ¡Oh! Coño, coello. Eres tú a miñoca, no? No, esto hace noria. Por que apagas, home? Pero total, que a borralla que botan. Pero o mono gustáballe. Si gusta o mono, sí, Hoxe, Air Galicia... Violencia. Funambulismo. Nacionalismo. Comedia fina. Higiene. Y non o perdas. As bebidas espirituosas. O viño. Tamén o viño vai ser motivo de mofa e escarnio neste programa. Iso non pode ser. Amigas e amigos, o viño tamén é cultura. Non o debería facer porque eu son unha persoa modesta. Pero eu postúlome para ser un modelo de seriedade neste programa. A seriedade, algo que non debe faltar nesta nosa canle pública. Dixen. Vaya, non sabía que ian coller este plano. En fin, un toque británico. Os habitantes da casa seguen día a día coas súas duras ocupacións. A vida non era doada naqueles tempos remotos. Fixemos un viño maravilloso. Non ten química ninguna, é todo salud. Moi bo. Dunhas viñas que temos aí detrás, para a parte de atrás da casa. Van vostedes mesmos o viño? Pobre te ode, que vai facer o Marqués de Cáceres. O temos de facer todo nós. A nós gustaron moita cousa sana e rica. Vou probar un pouco. Que bota... Mareas vivas da porta. Que? Sei que estaba fuerte. Que va? Estaba suavísimo. Estaba máis forte do ano pasado. O ano pasado utilizámoslo para pintar a casa por fora. En tempos pasados, os galegos facían o seu propio viño. Eran tempos duros, tempos difíciles. Claro que estás dicindo, a que dormir que difíciles. Nós facémolo porque nos gusta a cousiña así sana, que non teña moita química, nin cousas letras. Pero bueno, o viño sano é rico, rico de verdad. Oiches, Que? creo que me está indo a peor a úlcera. Exacho estrés. Ou os porros, que fumar moitos. Bueno, pois esta semana nada máis que fumei 59. Já escoitaron? A vida era dura naquela Galicia. As comodidades apenas existían no noso país. Non perdan mañá outra entrega de A Casa de 2006. A morte de Lopo, primeira parte. Na Compostela de Xelmírez, a xente adoitaba discutir e as discusións adoitaban derivar en liortas. Pero unha das poucas cousas sobre as que non se discutía era sobre a utilidade da pena de morte. En cambio, o prezo e a calidade do viño eran con frecuencia tema de debate. Isto sí que non lle consinto, señor. Dicir que eu lle boto auga ao viño. Dicir que Lopo lle bota auga ao seu viño.
Escoitade isto, amigos. Estes franceses din que eu lle boto auga ao viño que sirvo. Que saberedes vos? Beberíades mexo de porco se vos lo deixaran barato. Os pecados que ten un que aguantar. Ou pagan agora mesmo ou acabo con todos. Que medo, estamos tremendo. Ten aquí un cabaleiro, o meu galán que me defende. ¡Tirando, Bernardo! Non! Basta de ultrases. Agora mesmo ime cobrar nas vosas vidas o viño que me debedes. E vostede un grosero, e non vou entrar nas súas chanzas de home ruín. S'il vous plaît, on y va, vámonos daqui. Au revoir, monsieur miserable ruín. Fusiles, franceses cobardes. Xuro por Deus que hei cobrar na vosa sangre o viño que debestes. Xuro por Deus que hei me cobrar a paus o viño de Lopo. Ai, a verdade é que fuches moi valente, meu amado Bernardo, ao plantar de cara a ese taberneiro ladrón. Ademais, a todo isto, estou desexando chegar dunha vez ao meu país, a Francia, e deixar para sempre este país totalmente atrasado. Mira unha cousinha, vou ter que pagar un intre, porque ese diaño do taberneiro non sei se botaría algo no caldo. Uf, ou estaría picado como viño. Vou parar detrás daquelos robles a aliviar un pouquiño o meu bandullo. Agarda un intre. Que recento. Non hai nada como un bo oso de vaca bella para facer caldo. Aquí está! Este é o criminal! Criminal eu! Criminal eu! Como te atreves a vir a miña casa e... Oh, arcebispo Xelmírez. Taberneiro chamado Lopo. Esta muller acúsate de algo moi grave. Pero, eminencia, como pode prestar ouvidos a semellante fabulación? Eu, endexamais lle botei auga ao viño. Ela non di nada diso. Di que mataches a golpes o seu marido. Que? E que todo o mundo nesta taberna escoitou como o ameazaches de morte. Iso sí, o tío Lopo dice que lle rompen la cabeza francés. Cara, imbécil! Pero, eminencia, son xeitos de falar, maneiras de dicir as cousas. A ver, onde está ese tal francés? O francés desapareceu. Dinos ti, Lopo, onde está? Eu que sei. É o meu amado Bernardo! Mirade como mo puxo! Cortou-no todo en cachos, descuartizou-no e estou cocendo neste pote! O nobre Bernardo, morto e cocinado por un taberneiro sin escrúpulos! Para, imbécil, non eites ganar! Non, Lopo! E xa non matarás a ninguén máis. Sospeitoso da morte dun peregrino francés, Lopo non só se enfronta á severidade do arcebispo Xelmírez, tamén ten en contra a pouca evolucionada ciencia médica da época, incapaz de diferenciar un oso de vaca bella do esquelete dun francés. Se dixo que os francos eran de oso longo. O que teñen longos francos é a lingua. Taberneiro chamado Lopo. É certo que ameazaches de morte a un franco chamado Bernardo? Non. Señores, dixo que ia vender a cabeza como se fose unha sandía. Que moría un dios! E que mataría os dous? Sí, que o reventaría dun golpe e que lle mastigaría o corazón. Masticarlle o corazón. Maldito fabulador. Lopo, ata aquí chegaron as túas fechorías. Temos os restos do defunto, a palabra sincera da súa muller, as testemunhas que escoitaron as ameazas e a arma homicida. Confesa, Lopo, salva a túa alma. Que fixeches cando os francos marcharon da taberna? Quere coñecer a verdade, eminencia? Contareilla. Cando eses bárbaros marcharon da miña casa, estaba tan furioso que pensei en matar unha vaca bella que teño nun prado de Bonaval, máis que nada para descargar a carraxe. Así que busquei o meu mazo e saín na procura da res. E indo cara a Bonaval, quixo a providencia que me atopase co traidor do francés. Subiu-me un lume polo peito arriba e decidín cobrar a miña débeda. Achegueime a él polas costas. Levantei o mazo,
Entón, sucedeu algo extraordinario. Non me matar os peregrinos. Non me cabrear. Non me matar os peregrinos. Sí. Non me cabrear. Sí, eminencia. Iso dixo. Moi ben, loco, ata aquí podíamos chegar. Estou farto de que todo canto criminal que chega a Santiago de Compostela utilice o apóstolo para xustificar os seus crimes. Eu, Diego Xelmírez, afirmo que és culpable da morte dun franco honrado. E por ese motivo morrerás aquí mesmo aforcado. ¡Fágase xustiza! A túa hora chegou, Lopo. Fillos, marcho. Nunca me gustaron este tipo de actos. Mademoiselle. Muy ilustrísima. Pero, señor... ¡Ejecución! ¡Ejecución! Será este o fin do noso herói? Todo parece indicar que sí. Pero tenemos que guardar a próxima entrega das aventuras de Lopo para sabelo. A 70 metros de altura, xogándose a vida, sen rede, sen ningún tipo de protección. O gran equilibrista Monchiño. É algo único no mundo, o nunca visto en Roma. Pero como que Roma, chaval? Ai, me cago en tal que isto é Roma. Ai, que eu tiña función hoxe en Londres. Como teño a cabeza, Dios mío. Os dous máximos aspirantes ao título de mellor sommelier do ano, de viño con gaseosa, enfróntanse na gran final. Amarelo verdoso con escintilacións douradas. Unha gaseosa excelente, coa efervescencia xusta. Eu creo que ten unhas notas de froitas moi maduras. É o anhídrido carbónico típico das gaseosas do Baldo Eume. Unha cor excelente. Se cadra esta gaseosa un pouquiño máis suave. Estupendo, maravilloso para tomar compañía. Boa observación, Pierre. A semana que ven estaremos na final de sommeliers de Calimocho. Unha borracheira. Adiante, adiante, pase. Boas tardes aos 4. Pase, non me diga máis. Vostede é músico, Bernardo. Pode ser o astronauta. A verdade é que non me lembro moi ben. Xa, iso é un claro caso de amnesia causado por algunha desgracia. Non se preocupe que imos sacar tallada deste asunto. Aquí hai caso, chaval. Aquí hai caso. Mire, non me faga moito caso, pero para min que non me lembro de nada porque viño dun bautizo e estiven tomando chupitos de ervas co meu cuñado, que basicamente é o que se fai nos bautizos. Xa, iso é o de menos. A ver, aquí o abogado son eu. Vostede desde cando non lembra nada? Desde hai 2 horas, 35 minutos, 45 segundos. Xa, pois isto é un claro caso de amnesia inducida, sabe? Xa, e polo que vexo isto non é un bar, deben confundirme de portal. Non se preocupe, tranquilo, imos polos culpables, van pagar todo isto. A ver, como se chama o seu cuñado? Xosé Manuel Figueirido Maneiro, DNI 32851-828, letra R. Ten teléfono fixo 981-80-1834, o fax 981-5774-6... Vale, home, vale. Vostede unha memoria prodigiosa, non? Pode ser, pero non yo podo dicir, porque como non lembro nada... Xa, polos chupitos, claro. Que chupitos, home, de que fala? Necesito un trago. Quere acompañarme?
Home, eu tomaba yo, pero como non me lembro de nada, eu que sei, se cadra son abstemio, ou estou tomando antibióticos. Medicación non a ter que tomar eu. Eixe é onde está. Asumimos unha rebaixa do IRPF. No, a ver, o rollo é o botellón, non? A ver, o botellón. Para vos, tedes que o botellón. O gran manifesto da galeguidade sin fisuras. Buah, chorbo, que guai! Mima, chaval, como te escoito con estolla, flipa, neno. Buah, que bonito, sí, señor, aí está, guai. Buah, entón se o botellón é tan importante, neno, digo eu, por que non poñedes uns sinais aí nos sitios onde se pode facer botellón? Por exemplo, que sei, un exemplo, neno? Pois unha botella verde nun sinal, para saber onde se pode facer. Non sei, isto é unha idea, pero seguro que vos tedes máis. No, se vos ocurre algo, non sei. Vos que pensades, que se pode poñer, 2 líneas vermellas. Buah, pois está guai, chorro, porque é tipo senderismo, sabes? Porque así controla a ruta para facer o botellón. Está guai, está... E mira un rollo. Digo unha cousa, neno, isto... Por favor, que non quede aquí. Facede unha lei, unha movida desa que facedes vos para que o rollo quede guai aí, Facede, o que ides facer? Tedes rollos para facelo, non digo eu. Temos as ferramentas e temos a capacidade. Buah, neno, pois xa está. Que guai, chorbo, pois a poñerse a eso. Aí está. E digo eu, mira, si é tan importante o rollo de botellón, pois ten que ter un himno, sabes? Un himno para que toda a mocidade o cante xunta, controlas. O himno do botellón, non sei. Que? Aí o das lelas, que creo que ten un título pa canción. Di. A culpa non é do cha-cha-cha. Buah, chorbo, que isto é fatal, neno. Que esa canción non mola, chorbo, que non mola. Buah, a ver aí o Puril, que este ten unha. Di. Polo tren, pola beira do Miño. Buah, esa sí que está guai, chorbo, aí está. Aí sí, esa sí que mola, mi madriña. E ben, entón, cando se pode facer ese botellón mazo de legal? O 30 de xuño. Que guai, chorbo, no veranito, mira como mola, chaval. Buah, unha cousa máis. Canta xente pode vir? Máis de 750.000 galegos. Buah, chaval, que guai, neno, mi mamá, de peña, que guai, que guai. Tirar cos cartos, As bodegas agora fanse así, macho, de deseño. Pero mira para ele, non se viu tal cousa. A ti que carallo te importa? Que fan o que queiran, home, se queran gastar os cartos que os gasten. Teitos curvos, aceiro, cristal... Verdade, agora nin bodegas saben facer, macho. Eu non sei onde imos parar con estes que mandan agora. As bodegas teñen que ser frías, escuras e con teas de araña. Iso sabe todo un neno. Xa, Macías, pero... Ás veces hai que renunciar aos principios, macho. Non é normal, pero hai que renunciar aos principios, hai que sabelo. Pero que as bodegas teñen un cariño especial, home. Non sei que me dá cagar na tradición, caralho. Verdade que sí. Desde logo dá pena romper coa norma do galpón de bloques, co burato na terra, Aceira e cristal, hai que ser ben pailán, Mira, voulle dicir que non, Voulle dicir que non, e xa está. Facer adosados de cartón, vale. Facer cidades da cultura que non serven para nada, pase. Ou pisos de protección oficial sen cañerías, pois veña. Pero unha bodega ten que ser como ten que ser. Voulle dicir que non. Aí está, sí. Sabes como se chama eso? Sabes como se chama? Ética. Ala. E vamos romper esta merda. Veña, racha. Antón! Sí, son Macías. Mira, meu, que che vou dicir. Co da bodega esa que non... Que iso non vai poder ser, Que iso que... Caralho. Sí. Sabe, sí. Claro, que facemos? Claro, home, sí, home. Mira, home, precisamente estaba eu agora aquí falando co meu equipo de asesores. Estábamos comentando que iso da pedra e da madeira que iso non se leva. Non. Hai que estar cos tempos. Sí, señor, aceiro e cristal. Moderno todo. Claro que sí. Veña, meu, non te preocupes. Veña, chao, Diquiña. Veña, un placer. Chao, Antón. Chao. Claro, tal. Que foi? A obra ten un presuposto de 10 millóns de euros. E mira para aí, Lino. Cada vez que falamos de principios, acabamos remexendo no lixo.
Non nos gusta exagerar, pero podemos afirmar que o campo está feito unha leira. Cuidado co espontáneo. Vexamos a repetición. Doutor, perdón, é que ten que atenderme, Pero vamos a ver, que horas son de chegar? Ten vostede número? Non, pero é unha urgencia, unha necesidade, A ver, cal é o seu problema? Uf, é que ainda por riba dame moita vergoña contarllo. Son médico, estou acostumado a todo. Xa verá, fixen un viaxe ao Caribe e resulta que trouxen un dos tomates tremendamente grande. Un dos que? Dos tomates. Os que? Bueno, xa sabe, os tomates, as aceitunas, as olivas, as mandarinas. Non sei a que se refire. Ai, que vergonza, mi madre. Pois o que temos os homes aí abaixo. Os testículos. Os que? Os testículos. Eu non sei a que se refiere. O que temos os homes aí abaixo. Debaixo do señor Nariciña. O que? O señor Nariciña, por onde se mexa. Sí, home, sí, o señor Nariciña, debaixo do señor Nariciña. E iso chaman os testículos. Jaso, na miña vida oín. Bueno, pois eso, que teño un dos testículos tremendamente inflamado. Vale, pois a ver, déixeme ver, Prométame unha cousa, doutor, que me dá moita vergoña. Non se vai rir. Son médico e unha persoa moi seria. Bueno, pois non se ría, Non se preocupe. ¡Qué barbaridade, amigo! ¡Qué barbaridade! ¡Qué gracioso! Pois agora, por rirse, non lle enseño o que teño inflamado. Ay, Roy, tío, que me saturas. Sí, Ana. Chao, chao. Ay, tía, non sei, pero creo que Roy e o home deste verán. Non sei, estamos moi conectados, sabes, tía? Bueno, mesmo dicías toda a semana pasada. Sí, tamén estábamos moi unidos. Como se chamaba? Era un nome precioso, era... Ay, tía, non me acordo, me colapso. Como era? Non sei. Bah, pero sinto que estamos namorados, sabes? Sí, porque teño todos os síntomas, son inequívocos. Pois, durmo mal, escoito música celestial, non levo bragas, tía. Pois, para min que anda con outras. Bah, tía, sí, Ana, mira que tes mal rollo. Dígoche que para min que anda con outras. Sí, Ana, en plan, non sei por que dis iso, tía. Pois mira, aí o tes. Que falso, tía. Teño que facer algo. Non sei que facer. Que fago? Pois... Teño que recuperalo. Podes mercarlle agasallos, interesarte pola súa vida, as súas afeccións, escoitalo cando fala, mostrar interese por el. Tía, por favor, pero eso é en plan o que fai a xente fea para ligar, tía. Non sei, teño que facer algo. Ai. Sí. Voume tragar o meu orgullo e vou ir falar con el, tía. Dime o corazón, sabes, é o cosmos. Me manda... A sete! Vai pechar a boutique Bresca! Veña, tía, bule, corre, veña, imos. Señor, boas tardes. Hola. Control da colonia. Ningún problema. Se non hai problema, xa o veremos. Soplei. E dicía que non había problema. Pois non é o que eu vexo aquí, amigo? Así non o podo deixar pasar. Eso non me vi nada en todo o día. Ainda confeso ao tipo. Está vostede empeorando as cousas, Vostede ve o que pon aí? A festa dos caneiros. Pois precisamente, isto é unha festa seria, amigo. Aquí non poden pasar as temios. Pero como non vai deixar pasar? Tiña aí a familia e os amigos aí todos que estamos de parranda, que dei hora con eles e chegou tarde. Oi, que caracho. Mire, non sei por que fago isto, pero... Veña. Beba un pouco, a ver se lle subo o grau alcohólico e así o podo deixar pasar. Eso non bebo nunca. Pero cala a boca, home, non me acabar a boca para lamarse máis, home. Beba, fagas un favor a si mesmo. Non, eu non lle bebo, non. Que beba, lle digo, senón non pasa. Como bebe, se non bebo? Que beba. Xa chegará, non a xente? Non sei, é que... Está ao cabo e adiante como o pare, ainda me vai empapelar a mí. Pois eu así non debería de conducir, Ten razón.
Cuco! Vaca, veña, vai para casa. É o meu fillo, pequeno, ten unha chispa. Veña, mételle disto. Pero isto será sano. Pero como vai ser sano? Home, sai da casa. Veña, beba. Pois sabe que lle digo a xente? Que vostede e esta botella son os meus millores amigos do instituto. Moi ben, xa nos imos entendendo. Veña, ala, circule que a festa xa empezou. Usted llega bien, ala. Veña, digo ya outra cousa. Ten usted un corazón de ouro, Sí, vale? señor, veña, ando me faga pelota, vaya circulando que xa empezou a festa. Veña. Baila, cariña, como baila. Mira como baila. Toda baila. Toda baila. Que van como a todos, que non saben alternar. A ver, non se me remuñen aí. Veña, que aí non hai nada que ver. De seguido, un sketch clásico. Ai, trasquiño, non me dá chegado a hora de estar na casa, Yo toda a familia fora e a casa e a televisión pa min só. Pois cae unha maribela, fijo, yo, nas rúas, Home, mira aquel payaso, voy a parar a ver se nos contar un chiste. Suba, tontado. ¡Hola, mi arma! ¡Dios de mil bienes! ¡Ole! Home, pero usted Sí, no, este que vai tan rápido, como é? Fernando Alonso, non? Como é? Como se chama? No me recoñezo, son Farruquito! Sí, home, sí, Farruquito, claro que sí. Pero mira unha cousa, vostede non estaba preso, criatura. No, home, sí, estar estou. O que pasa é que os fines de semana danme libre para sair. Non me deixan coller o coche, Esos coches... Desde logo, mire que non deixalo conducir. Hai que ser ben caprichosos, Sí, vou ver. Oye, usted non vai moi a modo, non pode ir un poquinho máis rápido. Non, que aquí marca 80, Bueno, se marca 80 igual. Usted se me deixar levar a mí un pouco volante, que eu... Non me dou que despois multa me pago, Que non me dou controlado. Deixa velar o volante, Un pouquiño solo volante. Bueno, veña, ata aquela curva nomais, veña. Amado, leva o demo, carallo. Non me leva nada. Amado que nos matamos. No, non pasa nada. Usted agárrese, vea. Sí. Cuidado. Era unha vella. Pobrina. Era unha vella nunha bicicleta. Non foi nada. É un gitano, usted é un gitano. Tinda na carretera. Que ali ve, que é unha muller cun chimpín. Ui, salvouse. O chimpín salvouse. Aneo que ten tempo seguro tamén. Mira unha cousiña que lle moleste. Canto queda daqui a Santiago? Quedarán, 620 kilómetros. Eso facémolo en 15 minutos. Era un control de alcoholemia. Da Guardia Civil? Sí. Fora mellor que beberan, que polo menos non lle daba tanto golpe, nin lle doía. Estaban anestesiados. Sabes que che digo, Farruquito, estamos perdendo máis puntos que o Celta. Nada. Agárrate. Ola, moi boas noites, Galicia. Como estamos, Galiza? Nos aquí nunha nova edición de O Máis Galego. Contamos coa presencia de dous convidados moi especiais. Un deles é o genial gaiteiro Carlos Núñez. Como estamos, querido Carlos? Moi ben, Harry Potter, pero mellor que fale a música, non? Vale, moi ben, xa vale, Carlos. Moitísimas Ainda non rematei, é que dura 10 minutos a canción. Xa, pero como se nós non tivésemos máis cousas que facer, Que chispa teño! Imos co teu contrincante no día de hoxe, Carlos. Ele é o genial bailador Farruquito. Como estamos, Farruquito? Eu non fun, foi meu irmão. Que pasa? Vale, moi ben, perfecto. Demostren, por favor, as súas cualidades artísticas cando eu llo pida. Estou sembrado. Vayamos coa pregunta de hoxe. Atención, vostede ten que tocar o himno galego. Quen, eu? Non, hai que aínda non rematei a pregunta. Ten que tocar o himno galego, pero non nun sitio calquera, non nunha romaría, nin cos amigos, senón no Parlamento de Galicia, a Cámara dos Deputados de Galiza, a casa de todos os galegos. Algo así, Aínda non rematei a pregunta, Carlos.
non ten que tocar un día calqueira, senón un día moi especial, no 25 aniversario do Parlamento, que nos di agora Carlos Núñez cal sería esa versión solemne do himno que require un día tan especial. Ben, eu coido que faría algo así, non? Que sentimento, Carlos, que fondura, que gordo estás, Carlos. Vexamos o noso galegómetro, que neste caso marca ni máis ni menos que un 70% de galeguidade. Noraboa, Carlos, vexamos agora, Farruquito, cal sería a túa versión do himno nese día tan especial? Eu faría algo moi sentimental, algo moi galego de aquí. Por favor, que paste mi niño. ¡Ole, ole! Que vamos a botar aquí unha pieza y arrancamos la una de tres y... Que vino rumorosa una costa verde sente, ni más ni menos, ni más ni menos. Más bonitas son las nubes, ni más ni menos. Sí, señor, que arte, que tronido, que galeguidade na resposta de Farruquito. Vexamos o noso galegómetro, que neste caso marca un 100% de galeguidade. Noraboa, Farruquito, ele é o gañador de hoxe. Sí, señor, ata sempre Galiza, ata sempre Galicia. Viva Galicia xitana, viva Galicia moi grande. Xa ven, aquí non se libra ninguén das burlas das mentes responsáveis deste programa. Non sei onde imos parar. Intolerável, inadmisible, meterse co viño. Que vergonza. E o peor é que a cousa non remata aquí. Gracias, moitas gracias. Os chistes sobre galegos son ás veces unha afronta contra o carácter nacional e ademais unha afronta contra o bo gusto. Están dous galegos, Manolo e Paco, e dille Paco a Manolo: ti sabe a diferencia que hai entre o papel higiénico e a cortina? Non. A carallo, loco fuches ti. Un chiste escatolóxico moi gracioso, verdade? Dígolles unha cousa, algún día Galiza terá unha televisión nacional e toda esta merda de humor desaparecerá, vale? Pero vostedes sigan sendo felices. Isto xa é demasiado. Hola, boas tardes. Queren un copiño de viño para quitar máis sabor de boca? Home, moitas grazas. Por fin, algo con sentido común neste programa. Pero isto sabe a mexos. Creo que vou vomitar. As testemunhas que escoitaron as túas amenazas. Mierda. No, retomamos aí con Morris. Aí, ali, ande. El ordenador con casco. Esperamos el tráfico. Hay que poner la cabeza. Salva a túa alma. Que fixeches despois de mierda?